Hoxe imos preparar un stick tartar de poldo de pura raza galega. Vamos usar un solomillo de potro de pura raza galega, precisamos tamén ovos, xemas, despois vamos usar pementa e sal ao gusto, mostaza, aceitunas, uns encurtidos, neste caso imos usar uns pepinillos, unhas ceboliñas, vamos a aderezar tamén con salsa de soia e unha salsa picante e imos acompañar duns aguacates. O primeiro que imos facer vai ser curar as xemas en salsa de soia, para eso simplemente ponemos salsa de soia nun cuenco, e separamos as xemas das claras e colocamos as xemas na soia. Deixamos aí mínimo unha horiña. Vamos a picar os encurtidos, neste caso as aceitunas, os pepinillos e as ceboliñas. Podedelo facer perfectamente a coitelo coa man. Eu vou usar o aparatello este porque é moito máis rapidiño. O que imos a facer agora é cortar anaquiños moi pequenos de carne, en dadiños. Cortamos primeiro nun sentido e logo noutra. Empezar con a nosa mistura, poñemos a carne, poñemos os encurtidos troceados ao gusto, salamos, movemos un pouco de pimenta, un pouquiño de salsa de picante ao gusto, aí, a mostaza. Neste caso collín esta, a antigua, porque me gusta encontrar os trociños de pepita, un poquinho, unhas gotiñas de salsa de soja. E agora o que vamos a empezar é a remexer todo, a misturar todo ben. Ben, poñemos a carne. Colocamos unha tosta de pan, a que máis nos guste. Aquí temos o noso stick tartar de poldo de pura raza galega.